Bos días a todos. Acabamos de finalizar a reunión ordinaria do Consello da Xunta e quixera, como vén sendo habitual, dar os datos da pandemia e a súa afectación á población de Galicia. Neste momento temos diagnosticados co coronavirus 5.525 persoas, 86 máis que no día de onte, cun incremento do 1,58%. No que se refire a pacientes en UCI, son 158 pacientes cunha disminución do 2,47%, é dicir, 4 pacientes menos. No que se refire a unidades de hospitalización, 843 pacientes ingresados, 71 máis, 71 menos, perdón, boa noticia en relación co día de onte, é dicir, un 7,7% de baixada de pacientes hospitalizados. E o que se refire de pacientes en domicilio, 4.524, 161 pacientes máis que no día de onte. No que se refire a altas hospitalarias, incrementamos as altas máis de un 16%. Concretamente, 112 altas, o que totalizan 800 altas nos hospitais do Servicio Galego de Saúde e na sanidade en xeral. No que se refire ao número de falecementos, temos que concretar 213 falecementos nos hospitais ás 21 horas do día de onte, o que se suman 8 falecementos nos hospitais durante as últimas horas, que totalizan 221 pacientes falecidos nos hospitais, máis 57 pacientes que faleceron nas residencias, o que totaliza un total de 278 falecementos en Galicia, entre os que falecen nos hospitais e aqueles 57 que faleceron nas residencias da terceira idade na comunidade autónoma. Polo que se refire a esta interpretación dos datos, efectivamente levamos baixando dende os 178 pacientes en UCI a 158 pacientes en UCI nos últimos días, e tamén levamos baixando os hospitalizados, concretamente no día de onte, tan só nun día, o 7,7%, 71 hospitalizados menos. Esto, desde o punto de vista de datos que poden ter algún interese, son aproximadamente 35.000 o número de tests que fixemos na comunidade autónoma dende que empezou a pandemia, así como outros datos, a taxa de letalidade, é dicir, o número de falecementos en base ao número de contaxiados. Galicia está no 3,2%, España no 9,9%. Melilla e Galicia son os territorios con menor taxa de falecidos polo número de contaxiados. No que se refire aos falecidos polo número de ingresados, estamos en Galicia no 9,8% fronte ao 20,6% da media de España, e os territorios con menos falecidos en función do número de ingresados, Melilla, Asturias e Galicia. Estos son datos xunto cos que damos normalmente, que a idade media ponderada, a idade media acotada do número de personas que perderon a vida en Galicia está en 81,25 anos. Como saben, os protocolos do Ministerio só estaban pedindo os datos datos hospitalarios a diario. Dende o pasado sábado, unha actualización dúas veces ao día, perdón, dúas veces á semana do número de pacientes en residencias que falecían. Dende Galicia temos decidido concentrar nun só centro directivo todos os datos e facer públicos todos os datos de forma diaria, non esperar a dúas veces a semana, senón sumar os datos dos falecidos en hospitais e os datos de falecidos en residencias e dar estos datos de forma conxunta diariamente. Por qué? Porque nos parece que isto ofrece unha imaxe real máis actualizada, porque sin dúbida é máis transparente, porque seguiremos dando os datos tamén das residencias de forma diaria, non ten que esperar a dúas veces a semana. Así temos unha foto real da evolución do virus e da súa incidencia. Todos os galegos poden ter información con transparencia e con inmediatez, e así tamén, pois loxicamente nos podemos adiantar á toma de decisións que sempre son importantes. Gañar un día nunha pandemia é sin dúbida salvar moitas vidas no que se refire a personas concretas, a ciudadanos. Este non é un sistema sinxelo, insisto, porque temos que recoller todas as fontes dos pacientes que lamentablemente falecen no Hospital do Servicio Galego de Saúde son inmediatos, porque a historia clínica Ianus acredita de forma inmediata e automática calquer falecemento que se produce na rede pública, pero a eso hai que sumar os falecementos que se producen nos hospitais da rede privada, sumar os que se producen nas residencias da terceira idade, tanto nas residencias públicas como nas residencias privadas, que son máis de 300 as residencias privadas que existen en Galicia. Pero estamos convencidos de que isto está sendo xa moi axustado, que cada día damos os datos en menor tempo, e a ver si podemos conseguir dar os datos en tempo real. En canto aos datos dos últimos días, podemos percibir, polo que acabo de reafirmar, que, en primeiro lugar, xa se rexistra menos de un contaxio por infectado, que é un excelente dato. E nos últimos 4 días temos unha tendencia á baixa, unha tendencia á baixa nos dous parámetros máis complexos, nos parámetros de hospitalización, é dicir, de pacientes COVID que están nas plantas de hospitalización nos hospitais e tamén, sobre todo, en pacientes UCI, que son os pacientes que teñen máis comprometida a súa supervivencia. Existen, pois, razóns para a esperanza, pero tamén existen razóns para non baixar a garda. Vamos a quedarnos con estas razóns poderosas, non baixar a garda dentro de un contexto de relativa esperanza. Creemos que non podemos baixar a garda, en primeiro lugar, porque aínda é pronto. Así mo trasladou o pasado luns o comité clínico, que tuvemos a reunión semanal. Faremos unha nova reunión semanal o luns ou o martes da próxima semana e teremos xa pois unha avaliación máis certa do pico e desta fase aparentemente mesetaria descendente que empezamos a observar nas últimas horas. Pero digo que non vamos a baixar a guarda porque coñecemos o que ten sucedido noutras rexións do mundo. Hai que intentar que non se produza un rebrote. E a mellor situación na que se atopa Galicia tamén nos fai máis débiles no que se refire ao número de personas inmunizadas. A menor afectación do virus, menor población inmunizada e, en consecuencia, un risco teóricamente superior de rebrote. Digo que non vamos a baixar a guarda porque cada día están morrendo en Galicia ao redor de 20 personas. E morrer 20 personas en Galicia por esta afección concreta, polo coronavirus, sin dúbida, é pois unha cifra escalofriante. En España levamos máis de 14.000 falecidos. 14.000 falecidos que teñen nome e apelido, que deixan familias, que perden a súa vida. A todas as familias españolas, as 14.000 familias españolas, por suposto que o conxunto da población galega lle manda un afectuoso cariño e estímulo. Pode que a evolución sexa mellor, é certo, que a que patrocinaban ou a que propoñían os expertos, que o facían sempre con metodoloxía técnica e científica correcta, e dende logo, de momento, a taxa de letalidade en Galicia, digo de momento, a taxa de letalidade en Galicia, a taxa de falecidos por número de contaxiados, é das menores de España. Pero morreron 278 galegos e galegas, e en consecuencia é unha cifra de unha magnitude que nos leva a non baixar a garda en ningún caso. É certo que hai motivos para a esperanza, pero xa lles indico que cos datos que temos neste momento Galicia non vai a deixar sin efecto a alerta sanitaria. Unha cousa é o estado de alarma, que é unha decisión do Goberno central, e outra cousa é o estado de alerta sanitaria, que é unha decisión do Goberno de Galicia dende o punto de vista estrictamente sanitario. Pois ben, seguiremos coa evolución da pandemia. Temos motivos para a esperanza, pero tamén temos razóns para non baixar a garda no que se refire a esta loita sanitaria e social contra o virus. No hai motivos, pues, para la alegría, pero tampoco les oculto que estamos orgullosos de Galicia, y estamos orgullosos de Galicia y de su pueblo. Estamos orgullosos de los sanitarios gallegos, estamos orgullosos de los profesionales de los servicios sociales en Galicia, estamos orgullosos de la inmensa mayoría de los gallegos que viven confinados en sus casas, salvo los servicios esenciales, y estamos orgullosos porque estamos entre toda la población gallega intentando salvar muchas vidas y estoy convencido que lo estamos consiguiendo. Salvar vidas sigue siendo la prioridad número uno del pueblo gallego. No vamos a dar ni una sola vida por perdida. Galicia es uno de los lugares de España que presume de tener más mayores. El 25% de nuestra población supera los 65 años y para nosotros un mayor es una prioridad. No vamos a dejar que nadie muera o tenga más posibilidades de morir por su edad, y no hay duda que, sabiendo que la media de edad de los fallecidos en Galicia supera los 80 años, no es de extrañar, en consecuencia, que estemos especialmente preocupados por esa franja de población. Y no es de extrañar, en consecuencia, que una de nuestras mayores preocupaciones, ahora que parece que el pico agudo hospitalario empieza a mesetar hacia abajo, que nuestra mayor preocupación, lo hemos dicho desde el primer instante, lo hemos repetido en todas las conferencias de presidentes y lamentablemente lo hemos confirmado durante todas estas semanas, el mayor foco de preocupación son las residencias de mayores y las residencias de discapacitados. Como saben, nos adelantamos algunas semanas poniendo algunas residencias integradas, es decir, sanitarizando las residencias en las que había más positivos. Nos hemos adelantado hace unas semanas interviniendo residencias privadas desde la autoridad sanitaria y medicalizando esas residencias privadas y haciéndolas depender de las autoridades sanitarias. Hemos reforzado el papel de el personal de las residencias en Galicia con 634 profesionales. 222 profesionales que hemos ido creando a medida que la demanda nos lo exigía y 412 profesionales para sustituir a aquellos que presentaban sintomatología y aquellos que tenían un diagnóstico claro, un diagnóstico confirmado de coronavirus. Nos hubiese gustado contratar a más gente, pero es verdad que a veces nos hemos encontrado con gente que ha renunciado, con gente que no hemos localizado, y por eso hacemos un llamamiento a toda la gente que tenga conocimientos sanitarios con distintas intensidades que esté a disposición de la Administración gallega. Y en tercer lugar, hemos iniciado un cribado importante en las residencias de tercera edad en función de las disponibilidades de test que tenemos en Galicia. Hemos ya realizado 5.300 test en las residencias gallegas, tanto en profesionales como en internos, y eso acredita que cada vez con mayor intensidad podemos ir acercándonos a la mejor profilaxis de acuerdo con el diagnóstico que poseemos en función de las herramientas de diagnóstico que siguen siendo los test. Hemos recibido efectivamente 58.000 test en Galicia el pasado sábado y domingo. Pensábamos que esos test eran test definitivos, que solamente utilizando ese test podíamos hacer un diagnóstico fiable al 100%. Bueno, lamentablemente no es así. Estos test facilitan una aproximación al diagnóstico, pero han de ser completados con los tradicionales test de PCR, con lo cual, lamentablemente, no hemos podido hacer un cribado masivo en todas las residencias utilizando exclusivamente estos test. Tanto los profesionales de microbiología como los profesionales de unidades infecciosas, como el resto del Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud, nos ha indicado que estos test son un complemento diagnóstico de los test PCR y que, por lo tanto, por sí solos no valen para hacer un diagnóstico fiable en las residencias o en los profesionales sanitarios. Por consiguiente, aún seguimos con cuellos de botella. que es el número de test PCR que no disponemos, para que cruzados o complementados con estos test rápidos pudiésemos hacer un cribado más rápido a las residencias gallegas y también en conjunto a la población de Galicia. De momento no es posible, nos gustaría recibir test rápidos con una fiabilidad muy alta y por lo tanto siendo material exclusivo para hacer un diagnóstico definitivo. De momento aún no los tenemos y por eso tenemos que todavía mantener una velocidad de diagnóstico insuficiente en relación con la demanda y la necesidad que tendríamos para hacer test masivos en las residencias gallegas. Esto le ocurre, por supuesto, al conjunto del Estado. Seguimos trabajando y precisamente en la reunión que hemos tenido en el gobierno de hoy hemos tomado una serie de decisiones. Hemos vuelto a comprar material sanitario por un importe de 10 millones y medio de euros y también hemos aprobado un protocolo para humanizar las difíciles situaciones que se están viviendo en los hospitales, en las UCIs, para permitir a los familiares que acompañen a sus seres queridos en los peores momentos de la enfermedad y especialmente cuando clínicamente indica que están llegando al final de sus vidas. En esos casos, mediante un protocolo estricto que ayer circulamos en todos los hospitales, vamos a dejar a un familiar que pueda despedirse de su ser querido, tanto en las plantas de hospitalización como en las UCIs. Comprenderán que esto supone tomar una decisión dolorosa, pero es que hasta la fecha no, ni siquiera pudieron despedirse por razones de falta de material suficiente para los profesionales. Ahora que empezamos a tener más material, pues le vamos a dar todo ese material a un familiar por paciente para que pueda despedirse de él probablemente y que pueda estar en los últimos momentos de su vida. Pero además hemos aprobado nuevas medidas para preparar la recuperación económica post pandemia. En primer lugar, hemos tomado la decisión de reactivar todas las obras públicas en la comunidad autónoma, todas aquellas obras públicas que estaban en ejecución y que tuvimos que parar, y buena parte de las obras públicas que estaban en licitación y todavía no estaban adjudicadas. El total de obras públicas que reactivamos asciende a 500 obras públicas, que suponen una inversión de 300 millones de euros y 5.300 puestos de trabajo. Y a la vez hemos reprogramado y ajustado nuestro presupuesto. Hemos hecho un ajuste vía ahorro en los gastos corrientes de la Administración autonómica por un valor de 100 millón de euros que ponemos a disposición de la inversión sanitaria y social que estamos haciendo durante la pandemia. Esta medida de ahorrar donde se puede, es decir, en el gasto corriente, y esta medida de abrir la inversión otra vez para generar puestos de trabajo y reactivar la economía, es una doble medida que hemos aprobado en el día de hoy y que esperemos empiece a surtir efectos a partir de el lunes posterior a la Semana Santa, donde entendemos que la construcción y otro tipo de actividades industriales y de automoción vuelven a estar permitidas en nuestro país. Otros asuntos do Consello da Xunta que, se me permiten, abordaríamos con rapidez. Dous asuntos en materia de cultura. A Xunta intensifica o seu traballo para proveer a ciudadanía de recursos de lecer e formativos online dentro da campaña A Cultura Segue. Cal é o obxectivo? Pois facilitar recursos digitais de lecer, de formación, a través de Internet. Hai tres iniciativas: a plataforma de préstamo electrónico Galicia Lee, que suma casi 2.000 novos usuarios e duplica o número de préstamos nas últimas semanas. A posibilidade de acceder a máis de 4.500 títulos, 30 revistas e 300 audiovisuais. A segunda decisión, a Biblioteca e Arquivo Digital Galiciana. Esto supón, dende marzo, dende o día 14, que foi cando se declarou o estado de alarma, se duplicou o acceso á utilización de Galiciana. Se intensifica dunha forma importante. O servicio dispón de máis de 10.000 usuarios e ao longo de marzo se consultaron máis de 700.000 páxinas. E no eido formativo tamén decidimos que o Centro Superior de Hostelería de Galicia amplía a oferta de teleformación para chegar a 2.000 usuarios. Será mediante unha decena de faladoiros dirixidos a profesionais do sector turístico a demanda do propio sector turístico. En relación con temas de cuidar os que nos coidan, a evolución da ocupación dos establecementos habilitados pola Xunta de Galicia para as personas que están cuidándonos, é dicir, personal sanitario, personal de servicios sociais, persoal que están traballando nos servicios esenciais, adoptamos nos últimos días. Abrimos 120 establecementos, 120 hoteis, donde están aloxados neste momento 500 personas, a metade casi son profesionais sanitarios. Son estabelecementos habilitados polo Executivo Autonómico para profesionais de sectores esenciais ou colectivos vulnerables. En concreto, como digo, casi a metade son profesionais sanitarios que o Servicio Galego de Saúde pon a disposición esos hoteis para que podan pernoctar e tamén para que podan xantar ou cear nesos hoteis, é dicir, pensión completa. Tamén o 30% de estos 500 son traballadores de servicios esenciais. Se atopan tamén aloxados no Hotel Congreso do Concello de Teo, maiores que trasladamos da residencia Porta do Camiño, e tamén hai alrededor de 40 personas de colectivos vulnerables, vítimas de violencia de xénero, refuxiados ou persoas sen fogar. Estos 120 tablecementos están ubicados en 70 municipios, ten unha capacidade de 3.300 plazas hoteleiras, o que supón neste momento unha porcentaxe de ocupación do 14%. Habilitamos un hotel por cada área sanitaria, por tanto, temos un nas principales cidades galegas, máis outro na Mariña para o Hospital da Costa e outro no Barco de Valdeorras para Hospital de Valdeorras e outro en Boiro para o Hospital do Barbanza. Queremos agradecer a colaboración dos profesionais do turismo que fan unhas tarifas a coste, e queremos agradecer tamén pois a rede de albergues públicos do Camiño de Santiago que están a disposición dos traballadores esenciales, e sempre non nos esquecemos dos pabellóns do Monte do Gozo en Santiago que están a disposición tamén de ser necesarios para traballadores de servicios esenciais. Neste momento, como digo, temos 217 médicos, enfermeiras, personal sanitario que considera que por seguridade deles e das súas familias que é mellor quedarse en esos hoteis, 155 traballadores de servicios esenciais, 47 traballadores de servicios sociais, hai algúns que o seu compromiso chega ata dormir nas propias residencias de maiores onde traballan para que non sexan transmisores ou posibles transmisores do virus. En definitiva, estamos xa con 500 personas que viven en estos hoteis habilitados pola comunidade autónoma en colaboración co sector hoteleiro de Galicia. O Consello da Xunta tamén sigue adiantando os seus pagos. Autorizou hoxe adiantar o pago correspondente ao primeiro trimestre da quenda de oficio en beneficio dos avogados e dos procuradores galegos. Vamos a proceder, creo, hoxe mesmo a aboar o primeiro trimestre deste ano 2020. Se toma esta decisión, dada a situación excepcional que vivimos, non facemos a liquidación, porque non é posible facer a liquidación nunhos días, o que facemos é un adianto similar ao pasado trimestre, serían 2,9 millóns de euros en favor dos avogados de oficio e 275.000 euros en favor dos procuradores de oficio, e despois axustaremos en función das liquidacións realmente producidas. Dous acordos en materia de sanidade. Como lles decía, despois da reunión do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde que sigue a pandemia o pasado luns, aprobamos un protocolo que foi repartido no día de onte a todos os hospitales para acompañamento nos duelos que se producen nos hospitais do Servicio Galego de Saúde e entendo en todos os hospitais de Galicia. Estamos a falar de humanizar un pouco, non todo o que se debería, pero todo o que se pode. Os momentos máis duros da traxedia. Se vai a facilitar vivir o final do ser querido pois por outro familiar que poda estar ao seu carón. A todos nos gustaría, por suposto, poder acompañar os nosos familiares cando están perdendo a vida. Pero nestos momentos é difícil, por non decir casi imposible. Este virus nolo está a impedir e é unha das sensacións máis duras que nos relatan os familiares que perderon o seu pai, a súa nai, o seu irmão, en definitiva, a un fillo. E por eso elaboramos estas recomendacións que vamos a cumplir de forma estricta para facilitar que un familiar poida acompañar a persona enferma, sobre todo aquel enfermo que probablemente esté nos seus últimos momentos da súa vida. O documento, insisto, está elaborado polos profesionais do Servicio Galego de Saúde en colaboración coa Asociación Galega de Saúde Mental e tamén coas consideracións feitas polo Consello Galego de Bioética. Entre outros asuntos, se establece que se favorecerá unha vía de comunicación telemática entre familiares durante o tempo de ingreso, cando están nas plantas de hospitalización e poden falar e interactuar telemáticamente. Tamén se van a permitir visitas presenciais nos momentos, como digo, finais da vida do doente, sempre, por suposto, a distancia regulamentaria e cunha protección completa para o familiar que sube a despedida, e a posibilidade de acompañar tamén durante un breve período o familiar que acaba de falecer, no caso de que algún membro desa familia pois quera acompañar durante un breve momento unha vez producido o falecemento. Tamén en materia sanitaria damos conta dunha serie de material que estuvemos adquirindo durante as últimas semanas e que autorizamos o seu pago, así como de outro material que seguimos adquirindo e que tamén autorizamos a súa compra. En total, esta compra ascende a 10 millóns e medio de euros. Obxectivo, como se poden imaxinar, é dotarnos do material que necesitamos. Algún deles xa o tiñamos comprado, como por exemplo 130 camas de hospitalización e 100 mesas de noite, 313 biombos demostradores de atención ao público, tamén ventiladores no invasivos, monitores de parámetros fisiolóxicos, monitores de parámetros fisiolóxicos básicos e avanzados, aspiradores eléctricos de mucosidades, en definitiva, material que en algúns casos xa foron entregados e outros que están in itinere e outros que aínda vamos a seguir comprando. Esta é a quinta vez de que traemos adquisición de material de equipamento, a quinta vez que autorizamos. E este material, como é lóxico, pois boa parte del estaba comprado, boa parte del estaba recepcionado e outra estábamos pendentes da súa entrega definitiva. E ademais traemos outro paquete, en este caso de 8,3 millóns de euros dentro destos dez e medio, para material de protección. Seguimos comprando 3 millóns de mascarillas cirúrxicas, 86.000 mascarillas respiratorias, 1 millón de batas de protección, 2 millóns de luvas de guantes e 100.000 batas quirúrxicas e buzos de protección, ademais de 61.000 litros de desinfectante e 57.000 test rápidos. Nós seguimos comprando porque queremos, por suposto, que non haxa ruptura de stocks e queremos mellorar a cobertura que en momentos iniciais foi deficiente, a cobertura que dimos aos profesionais e que nos parece que merecen, por suposto, que esas deficiencias non se volvan a repetir. Vamos remitindo, seguimos falando de material, pois acabamos de aportar 3 millóns de euros a fondo perdido a aquelas empresas galegas que estén en disposición de confeccionar, de construir ou de fabricar material necesario para a pandemia. 3 millóns de euros que se unen aos 10 millóns que xa tiñamos activados. Estos 10 millóns eran préstamos para as empresas que queren modificar os seus procedementos de fabricación, incluso comprar máquinas para fabricar material sanitario, e estos 3 millóns de euros a fondo perdido son para esas mesmas empresas que xa estamos seleccionando e que son empresas que acaban de pasar o control e o filtro do Comité do Coronavirus de compra de empresas en Galicia. Concretamente, en Galicia se presentaron 160 iniciativas para producir material sanitario. Destas 160 iniciativas se seleccionaron 11 desde o punto de vista de innovación e máis de 50 desde o punto de vista de fabricación. As 11 propostas innovadoras que seleccionamos. Teñen en relación con proxectos para desenvolver láminas que poidan protexer diferentes superficies fronte ao virus, novos sistemas para respiradores, sistemas de detección rápida do virus, test rápidos, máscaras capaces de filtrar ese virus e iniciativas centradas na xeración de cartografía sobre o risco do contaxio por zonas, que é fundamental para o segundo estadio da pandemia, que é seguir estudando o número de personas inmunizadas en Galicia e, en consecuencia, o número de personas que aínda non estando inmunizadas siguen tendo un risco medio alto de contraer o virus. Neste tipo das 11 que acabo de referir, poden solicitar un anticipo do 100% da axuda concedida a fondo perdido, axudas que poden ser ata 200.000 euros, 100% a fondo perdido, e superior a 200.000 euros, 50%. E por último, o novo programa dotado con 2,5 millóns de euros para a reorganización productiva urxente das empresas galegas, empresas que nos notifican que teñen capacidade para producir material coronavirus. Neste momento xa hai empresas que entregaron 30.000 pantallas de protección facial, 250.000 mandís protectores, 12.000 batas de proxecto que coordina o clúster textil, 20.000 batas impermeables de Gocotex, EPIs de recollida por Ceaga, mascarillas FFP2 de Gavadi e respiradores de Ventix Cinfo. En definitiva, estamos empresas galegas traballando en textiles sanitarios, en kits e consumibles de diagnose, en elementos para desinfección. Se está creando, lóxicamente, unha economía. Hai 55 empresas que están fabricando, empresas galegas fabricando en Galicia material. Pensamos que é unha decisión económica moi productiva desde o punto de vista social e tamén, por suposto, con unha interese económico e de creación de emprego. Dous últimos acordos do Consello da Xunta, como anunciaba inicialmente. A Xunta de Galicia toma a decisión de reactivar todas as súas obras que estaban en execución, todas. Non se vai a parar ningunha. E tamén tomamos a decisión de reactivar aproximadamente 100 obras, unha parte delas estaban en licitación, as vamos a adxudicar, e outra parte delas aínda non estaban licitadas, vamos a iniciar o proceso de licitación. En total, chegamos a 510 obras, o que supón un investimento de 300 millóns de euros e 5.370 empregos. Nos parece que é fundamental para reactivar a economía de Galicia, para manter a saúde dos empregos dos traballadores da construcción e tamén para manter as constantes vitais das empresas constructoras. Esta é unha decisión que adoptamos dentro do máis escrupuloso respeto ás medidas de sanidade. O noso Instituto de Hixiene no Traballo fixo un excelente protocolo para todas as empresas de construcción e eu pido a todos os traballadores da construcción que vayan con tranquilidade a traballar e tamén lle pido ás empresas que sexan absolutamente respetuosas e escrupulosas mantendo esos criterios de seguridade para os seus traballadores. No caso de que non se manteñan os criterios de seguridade, evidentemente actuará a Inspección de Traballo. Por conseguinte, se pode traballar, sí, se pode traballar de forma segura, só no caso de que se poda traballar de forma segura, se poderá traballar. Pero estas 510 obras, estos 300 millóns de euros que reactiva o presuposto da comunidade autónoma, vai a chegar de forma directa a 5.370 familias en Galicia. Son obras que consideramos necesarias, por exemplo, son obras de centros educativos que temos que finalizar para abrir o próximo curso, son as obras das intermodales de Galicia que as necesitamos para mellorar o transporte público, estar preparados ante o recibimento do tren de alta velocidade. Son obras de conservación, de mantenemento e tamén de construción de centros de saúde que necesitamos. Son obras de manter a construción dos novos hospitais de Galicia e, por suposto, son moitísimas obras de abastecemento e saneamento de auga. Por conseguinte, estamos convencidos de que reactivar a cidade da xustiza en Vigo é unha excelente noticia para as familias, é unha excelente noticia para os suministradores de materiales de construcción. E é tamén unha excelente noticia para empezar a velar pola saúde dos empregos e pola saúde económica do país. Insisto, cos protocolos de rigor que temos aprobados. Sin esos protocolos non se poderá traballar. Con esos protocolos poderemos traballar. Faremos, por conseguinte, todas as obras ás que acabo de referir. Para nós supón, sin dúbida, unha decisión de reactivación económica na economía galega. Supón unha decisión que conlevou o seguinte acordo, que foi un aforro de 100 millóns de euros nos gastos corrientes da Xunta de Galicia. 100 millóns de euros nos gastos corrientes da Xunta de Galicia que destinamos á sanidade e ás servizos sociais nos permiten pois non ter que utilizar o diñeiro do investimento para o gasto sanitario e o gasto social. Estos 100 millóns de euros toman consideración de todas as decisións que viñemos adoptando nos últimos 15 días no que se refire á Facenda autonómica, que como vostedes recordarán, en primer lugar tomamos a decisión de ampliar 1.800 millóns de euros as capacidades de liquidez da comunidade autónoma. Cando vimos que a pandemia empezaba a extenderse por Europa, tomamos a decisión de suscribir pólizas de crédito a corto para mellorar a liquidez dos contratos da Xunta de Galicia, e o que foi o mes de marzo, a pesar de que boa parte da Xunta, dos seus traballadores, están traballando de vía telemática, estamos pagando as facturas nun período medio de 15 días. Porque pensamos que os 5.000 proveedores da Xunta de Galicia, máis que nunca, necesitan liquidez. Pois ben, inyectar 1.800 millóns de euros en liquidez. Tomar a decisión de pagar as facturas nun período medio de 15 días. E a terceira decisión foi crear un fondo de contingencia específico para reorientar gasto corrente en favor dos presupostos de sanidade e de servicios sociais. Levamos a cabo unha reprogramación de gastos correntes da Xunta de Galicia e chegamos a un fondo de 100 millóns coma seis de diñeiro de fondo de corrente de aforro que podemos facer da Xunta de Galicia. Por lo tanto, os 4.100 millóns de euros de presuposto sanitario, que é un 9% máis, 340 millóns de euros do que tiñamos no ano 2009. É o maior orzamento da historia da sanidade, 4.100. É o maior orzamento dos servicios sociais, 821 millóns de euros. No caso dos servicios sociais, un 44% máis que no ano 9, pois agora prevemos unos 100 millóns de euros nesta primeira tacada para ir consolidando o incremento de gasto que se vai producindo na sanidade e nos servicios sociais como consecuencia das decisións que adoptamos nas últimas semanas. Son aforros obtidos, como digo, do capítulo 2, do capítulo 4, de funcionamento dos centros da comunidade autónoma, a maioría deles pechados. Estamos falando de centros educativos, todos pechados, tamén centros administrativos da Xunta de Galicia, son aforros de luz, de auga, de calefacción, de suministros, e aforro tamén en parte do transporte escolar, son aforros, en definitiva, de gastos de funcionamento, de aforro de servicios contratados que non se dan, en definitiva, aforros que dunha forma meticulosa fomos contraendo para destinar o investimento sanitario e social. Todo o orzamento da Xunta, pois, está a disposición da emerxencia sanitaria. Todo o orzamento da Xunta prioritariamente está adicado á emerxencia sanitaria e tamén á emerxencia económica na que estamos vivindo. Non imos a escatimar un ápice de esforzo para salvar todas as vidas posibles, o reiteramos, e hoxe quero dirixirme especificamente aos nosos maiores, aqueles que conseguiron que nós esteamos aquí, e esas personas maiores que viven nas residencias, nas personas maiores que están cos seus familiares, ou nas personas maiores que están vivindo nas súas casas, moitas veces, a maior parte do día solas, queremos dicirlle que estamos con eles, que Galicia non os vai abandonar e que non vamos a dar unha vida por perdida en ningún caso. E quero tamén, para finalizar, agradecer outra vez máis a labor de todos os que chaman os maiores. As familias que están en contacto cos seus maiores aínda que non os podan visitar. As familias que están voluntariamente traballando en algúns casos levando comida, outras alimentos ou materiais que se necesitan nas casas dos maiores. As familias que se ofrecen a facerlles a compra a esos maiores. Os coidadores, por suposto, os que están cuidando nos centros poñendo en risco a súa propia saúde. E aqueles que, dunha forma especial, o agradecemento que decidiron confinarse con eles nas residencias de maiores. Os médicos, o personal sanitario, a enfermería, o personal de auxiliares de enfermería, a todo o persoal sanitario que está salvando miles e miles de vidas, probablemente máis que nunca. E os que se quedan na casa e que están cumplindo coa súa labor para evitar contaxiar e ser contaxiados, a todos eles lles digo que se sigan coidando, porque mentras os galegos e as galegas se coidan, estamos cuidando a Galicia. Mais nada, moitas grazas. Quedo a disposición dos medios de comunicación. Boas tardes. El Correo Gallego pregunta si podría actualizar el número de personal sanitario contagiado y el ya recuperado. Sí, o número de personas contaxiadas, sanitarios contaxiados en Galicia, lamentablemente ascende ao 10% aproximadamente. 600 e pico profesionais sanitarios que están contaxiados, a maioría deles evolucionan dunha forma saudable, unha forma correcta, e estarán dados de alta en función dos protocolos e da aplicación dos mesmos e que finalicen a súa etapa de cuarentena. En España temos 19.000 profesionais contaxiados, según a estatística do Ministerio de Sanidade, o que supón un 14%. En Galicia temos 629 profesionais sanitarios contaxiados, o que supón un 10% do total de número de contaxios na comunidade autónoma, un 10% aproximadamente. Sí, sobre el personal sanitario también preguntan si qué va a hacer su gobierno para renovar los contratos de los sanitarios con contrato temporal que causaron baja al infectarse mientras cuidaban a otras personas. Pois entendemos que a inmensa maioría deles seguirán sendo absolutamente necesarios para traballar no Servicio Galego de Saúde ou para traballar no ámbito dos servicios sociais. O problema que temos neste momento <clears throat> é ter suficiente personal sanitario para poder contratar e poder traballar nas residencias da terceira idade ou poder traballar en as residencias de discapacidade ou tamén poder traballar en algúns servizos hospitalarios. Por lo tanto, entendo que desde o punto de vista de demanda de contratos sanitarios, esa demanda por parte dos servicios sanitarios e sociais vai a ser crecente, non vai a disminuir sustancialmente. De feito, a decisión inédita que nos levou a contratar a todos os MIR que finalizaban a residencia no mes de junio e que, sin embargo, xa os contratamos a primeiros de abril, igual que as profesionais de enfermería que finalizaban a súa residencia, é unha das decisións de que necesitamos personal sanitario. E, de feito, queríamos sacar unha oferta pública de emprego, si estuviéramos autorizados polo Goberno central, de 5.000 personas no ámbito da sanidade pública. Por conseguinte, entendo que a inmensa maioría, non podo ahora especificar si pode haber personal non sanitario dentro desos contratos, pero que preste servicios en hospitais, refírome a servicios non sanitarios, podan ou non volver a prorrogar o seu contrato, pero insisto, entendo que a inmensa maioría do personal sanitario volverá a prorrogar o seu contrato. Sí, Informativos Telecinco indica que como la estadística oficial solo cuenta como fallecidos a los que se le ha hecho un test y han dado positivo, si considera que esa cifra es real y si se pueden corregir esos datos de sanidad con los datos de los registros civiles. Bueno, es evidente que ha habido un desajuste en algunos datos de los servicios sanitarios y los datos del registro civil, y lo que es evidente es que tenemos que casar esos datos para que cuadren. Es evidente. Es verdad que el gobierno, cuando hace los protocolos que las comunidades autónomas tenemos que implementar, complementar para trasladarle, pues no es fácil hacer protocolos en el inicio de una pandemia. Hay casuística que inicialmente no estaba incluida en esos protocolos y que ahora el gobierno los ha ido perfeccionando y las comunidades autónomas también hemos trabajado con mayor meticulosidad Y ahí tienen que estar las personas que fallecen por coronavirus, por supuesto en los servicios sanitarios, estoy convencido que ahí están prácticamente todas, no hay fugas, pero también los que fallecen en la sanidad privada de España, también los que fallecen en las residencias, y por consiguiente casar todo esto, pues no es fácil. Hay miles de residencias en España. Las residencias anteriormente notificaban sus fallecimientos al registro civil de forma directa y ahora lo tienen que notificar a los servicios sanitarios de la comunidad autónoma. Esto, más el trasiego de la presión asistencial, más el trasiego de la presión social, puede estar produciendo algún desajuste. Pero yo creo que hemos de saber la verdad, hemos de conocer con toda la crudeza los datos de los realmente fallecidos por coronavirus y hemos de transparentar cualquier dato que tengamos acceso. Por ocultar un conjunto de datos, primero, no vamos a cambiar la realidad y segundo, es una falta de respeto, tanto a los fallecidos como a sus familiares. Sobre esta cuestión, pregunta si cree que hai outras autonomías que están ocultando a cifra de mortos e si están os rexistros civís ao día en Galicia. Non teño datos para poder decir que hai comunidades autónomas que estén ocultando a cifra de mortos. O que sí é evidente é que os protocolos de comunicación ao goberno central foron mudando, foron distintos. Inicialmente se nos pediu solamente as personas que falecían nos hospitais. Agora, 2 días a semana, hai que actualizar as personas que falecen nas residencias. Nós o que intentamos é dar sempre dende o inicio as personas que falecían nos hospitais e as personas que falecían nas residencias, para que non houbera diferencias sustanciais. E eu espero que non haxa diferencias sustanciais cos rexistros civiles en Galicia. E, de feito, xa nos puxemos en contacto co Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para que, si observan que hai diferencias, automáticamente podamos casar esos datos e acreditar que fonte non está mandando a mensaxe concreta e correcta ao rexistro civil ou ao servicio sanitario, o Servicio Galego de Saúde. Cadena SER apunta que Galicia é a única comunidade que mantén a convocatoria de oposicións en educación para xuño e pregunta se cree que non supón un risco manter esa convocatoria ante o alto número de personas que se concentran nos exames e si non se deberían aprazar. Vamos a ver, hai unha serie de decisións que afectan a todo o corpo docente, tanto os profesores, as profesoras, como os alumnos. E hai unha serie de competencias que é bo aclarar. No que se refire a proseguir o curso escolar, é unha decisión exclusiva do Goberno de España. É certo que temos unha conferencia sectorial donde cada comunidade autónoma comenta, propón, pero a competencia exclusiva de manter o curso escolar e a proba de selectividade é unha competencia exclusiva do Goberno de España. A decisión de manter as clases e os exámenes universitarios é unha decisión da autonomía universitaria e da comunidade autónoma onde residen as universidades. E aí xa adoptamos unha decisión no ámbito das nosas competencias, que foi prescindir das clases presenciais nas universidades e ir por clases telemáticas. E ademais, estamos neste momento redactando unha instrucción de común acordo entre os reitores e a Consellería de Educación que a partir da próxima semana faremos pública para concretar e para detallar os contidos das clases telemáticas en todas as asignaturas, en todas as facultades e en todas as universidades galegas. E despois queda as competencias en materia de oposición, que as competencias de manter ou non manter as ofertas públicas de emprego lle corresponde a cada comunidade autónoma. O goberno vasco esta mañá acaba de aplazar esa oferta pública de emprego, pero non deixala sin efecto. E incluso o goberno vasco establece que se pode realizar este mesmo ano. Por lo tanto, Euskadi non decidiu pasar a oferta pública de emprego do ano a celebrar no ano 20 ao ano 21, senón simplemente que aplaza a decisión. Na Xunta de Galicia o que vamos a facer é ver como evoluciona esta semana, como evoluciona a seguinte. En a primeira semana de maio vamos a tomar unha decisión de manter as oposicións sempre que sexa posible. e sempre que teñan todas as garantías, ou pola contra, si vemos que a previsión epidemiolóxica é que non nos dá garantías, anunciaríamos a deixar sin efecto as oposicións educativas ata o próximo ano. Por conseguinte, a nós o que nos interesa son dúas cousas. A primeira, aproveitar o traballo feito polos opositores ata de agora, e a segunda, manter unha taxa de interinidade no ámbito docente en Galicia a máis baixa de España, é dicir, ter máis profesores con praza en propiedade e menos profesores interinos. Pero eso solamente se pode producir si temos as garantías máximas de seguridade. Por conseguinte, na primeira semana de maio tomaremos a decisión, xa con moita máis información, do que faremos en relación coas oposicións de docencia. Nos parece que a fórmula máis razonable, a fórmula que vamos a utilizar. Eu espero e desexo que os opositores comprendan que o que queremos é que se podan examinar sempre que haxa garantía na execución dos exámenes, tanto para os opositores como para os tribunais. La Voz de Galicia comenta que algunhas comunidades demandan calendarios propios para ir recuperando a normalidade logo do estado de alarma. Nese sentido, pregunta que pensa facer Galicia e se máis alá de reactivar a obra pública proporá un plan á carta para volver á actividade. Bueno, o goberno central foi moi explícito, o presidente, porque esta cuestión se debatiu na conferencia de presidentes. Eu entendo que, por exemplo, espero que mellore, pero o domingo pasado, cando falamos destas cousas, a situación en Cataluña pois impedía prácticamente reabrir a maioría das cousas que sí, na miña opinión, se poden abrir en Galicia. A situación en Madrid fai 10 días, 15 días, impedía manter aberto pois unha serie de actividades económicas que sí se podían manter abertas en Galicia. E o presidente foi contundente no xeito de que a decisión do goberno central era ser homoxéneo en todo o país e homoxéneas todas as actividades que quedarían pechadas en España. Abriu, non obstante, para a partir do 26 de abril, posibilidad de que en distintos territorios de España, que non necesariamente teñen que ser ou coincidir co territorio administrativo de unha comunidade autónoma, se podan abrir determinadas actividades económicas, en outros territorios se teñen que seguir pechando. É unha decisión exclusiva do Goberno central, nós non temos competencias en esto, na mentras se manteña activado o estado de alarma. O estado de alarma é poñer a disposición do Goberno central todos os gobernos autonómicos, locais e provinciais de España. E todos nese ámbito estamos baixo as instruccións e o acatamento das decisións do Goberno central. É así dende o punto de vista constitucional e así desde o punto de vista competencial no ordenamento xurídico español. Por conseguinte, nós pensamos que o 26 de abril, a nós nos parece que en Galicia podemos volver á actividade industrial, podemos volver á actividade da automoción, podemos volver á actividade da construcción. E así o dixemos o pasado domingo e o reiteramos hoxe. Por eso abrimos toda a obra pública da comunidade autónoma. Iremos vendo nos distintos datos que vayamos tendo na conferencia de presidentes prevista para o próximo domingo como vai evolucionando esta cuestión, pero o que non podo en ningún caso é dicir que a Comunidade Autónoma Galega vai tomar unha serie de decisións simplemente porque non pode facelo. Se o goberno no estado de alarma que leva o Congreso dos Deputados ata o día 26 de abril facilita que comunidades autónomas podamos tomar decisións no noso ámbito territorial, entón pois Galicia, loxicamente, estudaría aquelas actividades que cree que se poden retomar de acordo coa situación epidemiolóxica da pandemia no territorio da comunidade autónoma. Sí, justo sobre eso, concretamente sobre la reactivación de obras, el diario.es preguntaba cuándo se producirá la vuelta al tajo para obreros y operarios. Se o goberno central o permite, a partir do día 26 de abril. As obras en Galicia están desbloqueadas dende agora mesmo. Perdón, se o goberno o permite, o luns despois de Semana Santa, que creo recordar que é o 13 de abril, se o goberno o permite. Se o goberno non o permite, evidentemente, pois cando o goberno central o permita. Nós temos previsto iniciar esas obras despois do domingo de Semana Santa, que é exactamente o 13 de abril, porque entendemos que o Real Decreto Lei de hibernación da economía, por utilizar os términos do Goberno central, caduca o día 12 de abril e, en consecuencia, volve outra vez a activarse o estado de alarma do 14 de marzo, que sí permitía industria, automoción e construcción. E, ademais, porque a situación de contaxio e a situación epidemiolóxica en Galicia neste momento entendemos que nos permite reactivar a construcción a partir do 13. Insisto, só cumplindo estrictamente os protocolos autorizados polo Organismo de Seguridade e Hixiene no Traballo e de Seguridade Laboral da Xunta de Galicia. Volvo a reiteralo porque sin cumplir esos protocolos non estaríamos en disposición de poder autorizar ningunha actividade económica. Más allá de la reactivación económica, Europa Press pregunta también si después de Semana Santa considera que se deberían flexibilizar otras cuestiones, como que los niños puedan salir respetando las medidas de seguridad, y si, de ser así, si se lo va a pedir al Gobierno central. Eu creo que este tipo de cousas <clears throat> varían en 4 ou 5 días, que é unha variedade absoluta. Nós hasta fai 5 días estábamos crecendo casi dous díxitos o número de personas en UCI e o número de personas en hospitalización. En nos últimos 3 días estamos baixando o número de personas en UCI e o número de personas en hospitalización. Por tanto, nos queda xoves, venres, sábado, domingo. Son 4 días moi importantes. O estado de alarma dura ata o día 26 de abril, entonces aínda nos queda moito máis tempo. Nese ínterin temos que tomar decisións, lóxicamente. Supoño que esas decisións <clears throat> as comentaremos na conferencia de presidentes. Sería bo, en todo caso, ter un criterio do goberno central en relación a este asunto. Si non o temos, pois nós trasladaremos o noso criterio de como podemos ir volvendo outra vez con límites de distancia, distanciamento social, con protocolos, con seguridade, cunha rede de seguridade, pero como podemos ir volvendo a retomar paulatinamente determinadas comportamentos sociais, sobre todo os nenos que levan confinados nas súas casas nas últimas semanas e que chega xa un momento en que isto produce xa problemas evidentes. E tamén, sobre todo, os nenos que estaban baixo a educación especial, que son que teñen que ter unos comportamentos conductuais distintos, non? Nos preocupa dunha forma moi moi intensa esa situación, non? Por conseguinte, vamos a ser prudentes, vamos a ser respetuosos, vamos a intentar manter o plantexamento institucional. É dicir, que cada un se lle ocurre unha cousa está moi ben. Que cada un poda facer cousas de acordo co seu estado epidemiolóxico tamén está moi ben pero que cada un empece a comentalas antes de comentalas entre todos, eu creo que eso xa non está tan ben. Sí, Faro de Vigo tamén se refería a esta saída do confinamento e como cree que debe realizarse. E, especificamente tamén pedía a súa opinión sobre que parte dos diputados do Congreso do seu partido rexeitasen a participación telemática na actividade parlamentaria. Non sei exactamente esa pregunta. De que de Partido Popular de Galicia? Entendo que o PP Nacional que di que despois de agradecerlle aos cidadáns que respeten o confinamento, que opina de que parte dos deputados do PP no Congreso rexeiten a participación telemática na actividade parlamentaria. Non vou a non sei exactamente en que consiste ese rexeitamento, o que estou convencido é que o Grupo Parlamentario Popular cumplirá estrictamente as distancias de seguridade que se piden no Pleno ao Congreso dos Deputados, non pode ser de outro xeito. En todo caso, comprenderá que vendo algunhas actitudes de membros do goberno que non cumplen o confinamento, unha vez que están diagnosticados, é cando menos difícil de entender determinadas críticas. Pero, en fin, eu aquí o que me preocupa é a crise sanitaria en Galicia, é a crise económica e social que se derivará da crise sanitaria. Neso estou centrado e neso pretendo seguir estando centrado. Si Galicia Confidencial refírese ao anuncio de adquisición de 67.000 novos test rápidos e pregunta se non cree que serían necesarios máis PCRs para saír do cuello de botella. E había outro medio que preguntaba tamén sobre eses test rápidos en que se diferencian dos que adquiriu Madrid. Desde o punto de vista técnico, hai distintos modalidades de test rápidos. Hai test rápidos que distinguen os anticuerpos e hai outros test rápidos que non distinguen os anticorpos. A clave é distinguir un anticorpo que é igual a presentar virus, pero xa ser un paciente inmunizado, de outro anticorpo que o que nos dice é que o paciente ten un virus e é que en ningún caso se pode considerar como un paciente inmunizado. E o test que neste momento nos facilitou o goberno é un test que non distingue este efeito e, polo tanto, nos pode dar falsos positivos. Nos pode dar personas que están inmunizadas xa e que, sin embargo, dá positivo no test e non distingue daquelas personas que dá positivo no test e que non están inmunizadas. Por conseguinte, lamentablemente, comprendo todas as dificultades para adquirir test, o comprendo perfectamente, pero lamentablemente os test que o goberno nos facilitou pois non son os test que esperábamos. Nós pensábamos que esos test nos iban a dar xa un diagnóstico sin necesidade de ter que ser complementados por PCR. Si fora así, si os test que tuveramos, os 57.000 test que nos trasladou o goberno, nos deran un diagnóstico fiable ao 100%, automáticamente faríamos un screening en todas as residencias da terceira idade e acabaríamos en 2 ou 3 días. Como esos test teñen que estar complementados con PCR, ao final o cuello de botella efectivamente volven a ser as PCR. E isto é, por suposto, o que nos preocupa. Sin embargo, hai outros test que sí nos dan, test de anticorpos que sí nos dan e nos miden o anticorpo que acredita que presentando virus esta persona está inmunizada e, polo tanto, está sana, está dada de alta, ou que, presentando virus, esta persona non está inmunizada, senón ao contrario, sigue con virus e sigue enferma, e, polo tanto, hai que aillala. Os test rápidos que nós pretendemos comprar son aqueles test que nos dan esa doble información. O anticorpo do inmunizado e o anticorpo do infectado. E os anticorpos, perdón, e os test que neste momento temos a disposición, polo menos según o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, moi concluyente. Os test que traslada o Goberno Central por sí sós non poden ser utilizados para un diagnóstico fiable. Necesitan, en todo caso, ser complementados polas PCRs. Estos test do Goberno Central poden ser moi útiles para estudios epidemiolóxicos, pero non para estudios de diagnóstico. Estudios epidemiolóxicos de ver unha población e facer unhas enquisas poblacionais de virus poden ser moi útiles. No caso de diagnóstico, teñen que ser sempre complementados por PCR. Isto é o que nos trasladan os microbiólogos, os responsables de infecciosos e tamén os profesionais de medicina de urxencia da comunidade autónoma. E dunha forma moi clara, e polo tanto vamos a seguir utilizando PCRs para poder facer un diagnóstico nas residencias e nos profesionais sanitarios. Sí, sobre estos test, Cadena Cope dice que Gonzalo Caballero asegura que xa sabía que os test iban a ser dese tipo e que só os PCR o determinan. Que valoración lle merece esto? Pois me parece sorprendente que se diga que xa sabíamos esto. Que lle pregunte os de infecciosos, os microbiólogos, os de urxencias, si xa sabían que estos test non valían por sí sós para diagnosticar. Cando se nos dixo que estos test rápidos iban a permitir acelerar o diagnóstico e especialmente o diagnóstico nas residencias, entendíamos que por sí só os test iban a darnos o diagnóstico definitivo. Cando comprobamos que este test sirve como complemento para diagnosticar, pero non para diagnosticar por sí sós, é cando, lóxicamente, pois, nos levamos unha certa decepción. E, polo tanto, me sorprende que ese tipo de afirmación. Ao mellor o sabía o Partido Socialista. Dende logo, os presidentes que nos levantamos Da conferencia de presidentes ese dato en ningún caso foi nin siquera comentado. Nin siquera comentado. Nós Diario, ten pensado a Xunta de Galicia abrir algún tipo de expediente sancionador a DomusVi á vista do impacto do coronavirus nas súas residencias? A decisión que nós adoptamos dende o principio, antes do protocolo do Ministerio de Sanidade, foi intervir dúas residencias. Por qué? Porque entendimos que o número de positivos que se estaba dando era superior á media de outras residencias da terceira idade. O segundo que tomamos a decisión foi abrir un expediente informativo. E en función do que nos diga o expediente informativo, tomaremos a decisión que proceda de acordo co instructor do expediente. Non quero nin prexuzgar, nin facer prexuizos ou xuizos anticipados. O que si digo é, nós intervimos estas dúas residencias e activamos unha inspección informativa, expediente informativo. E en función do que nos diga o instructor do expediente, actuaremos en consecuencia. ABC pregunta se souberon algo da proposta do Goberno de realizar estudios epidemiolóxicos entre a población cando remita a pandemia e pregunta se non hai consenso se Galicia fará igualmente eses estudios baixo os seus criterios. Efectivamente, que recordarán que na rolda de prensa do domingo pasado eu trasladei aos medios de comunicación que solicitara ao Goberno central unha serie de propostas. Unha delas era facer un estudio epidemiolóxico da xente sana. Da xente sana entendendo por tal aquela que é asintomática e aquela que non tivo síntomas intensos do virus e aquela que non tivo en ningún momento ningunha quebranto de saúde. Por qué? Porque temos que ver que porcentaxe de población temos inmunizada en Galicia e que porcentaxe de población aínda non está inmunizada. Eso foi unha proposta que nós fixemos para que se estendera ao conxunto de España. Fai un par de días no Consello Interterritorial que se celebra telemáticamente con frecuencia, dúas veces á semana, pois nos informaron que esta decisión se iba a extender a toda España. Non sabemos se esta decisión xa tiñan tomada anteriormente, non o sabemos. Na conferencia de presidentes a proposta de Galicia non foi respostada por parte do Goberno central. En todo caso, nós estamos absolutamente a favor de este tipo de estudios epidemiolóxicos. No caso de que o número de estudios epidemiolóxicos que faga o Ministerio de Sanidade, si é que os fai, afecte a Galicia en función do número de población investigada, nós tomaremos a decisión si vamos a ampliar os estudios epidemiolóxicos para ter máis información daquela que nos poda proporcionar o Ministerio de Sanidade. De entrada, a nós nos gustaría facer estudios epidemiolóxicos, ademais dos de sanidade. Ahora ben, si o universo de sanidade é un universo concluyente, a sistemática e o protocolo nos parece que é unha sistemática e un protocolo que responde ás advertencias do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, pois entón non faríamos estudios adicionais. Pero a prudencia aconsella ter preparado algún estudio por parte do Servicio Galego de Saúde, por parte de Saúde Pública, de Medicina Preventiva, para, no seu caso, complementar o que faga o Goberno Central ou, no seu caso, sustituir o que non faga o Goberno Central. Volvendo aos test, 4 dice que para que usarán os test rápidos complementarios do Estado e si o Sergas os adquire directamente a un proveedor. E outra pregunta máis, din que vostede o domingo despois da conferencia de presidentes dixo que estes test valían para confirmar os positivos, pero que cando daba negativo xa facía falta facer as probas PCR. Entón que debía saber que eran complementarios. O contrario, eu volvo a insistir, lo que trasladé ese día, y lo vuelvo a trasladar hoy, es que nosotros entendíamos que un test rápido, cuando daba positivo, claramente era un positivo cierto. Y sin embargo, cuando daba negativo había que complementarlo. Ahora digo, de acuerdo con las informaciones y los protocolos del Comité Clínico del Servicio Galego de Salud, el test rápido cuando da positivo hay que complementarlo igual. Por consiguiente, esto no es un tema menor. El Servicio de Salud gallego, por criterios de prudencia y por criterios de protocolo clínico, va a complementar los test rápidos con una PCR. ¿Para qué valen, pues, los test rápidos? Para que sumados a la PCR el porcentaje de fiabilidad del diagnóstico supere el 96, 97, 98%. Para eso valen. Y valen, en nuestra opinión, para hacer estudios epidemiológicos, pero no para hacer estudios diagnósticos fiables. Y, como ustedes comprenderán, esto no es una opinión del presidente de la Xunta. El presidente de la Xunta es portavoz del Comité Clínico y esto es una opinión del Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud y además que ya lo ha manifestado por parte del portavoz que llevó al efecto esta manifestación, creo que fue en el día de ayer, que además es el presidente de una sociedad científica a nivel de España. Por consiguiente, yo reitero lo que dicen los facultativos. Pensábamos inicialmente que este tipo de test rápido nos iba a dar los anticuerpos diferenciados y lo que nos está dando es el anticuerpo global, los anticuerpos totales, pero no diferenciados o discriminando cada uno de esos anticuerpos. Por consiguiente, a mí se me dice que no caigamos en la tentación de hacer exclusivamente un test rápido a los residentes y tomar decisiones en base a los resultados, porque puede haber positivos que están inmunizados y por lo tanto están sanos, y puede haber positivos que siguen enfermos, y no parece muy aconsejable estar mezclando positivos sanos y positivos enfermos. No sé si lo he explicado de forma correcta. Lo que sí le digo es que estos test son un complemento para diagnosticar, pero no es el único test que nos da el diagnóstico fiable. Todos los test rápidos en Galicia se van a complementar con una PCR. Para lo que valen, vuelvo a reiterar, es para mejorar la fiabilidad de la suma de PCR y test rápido en el paciente, fiabilidad diagnóstica, y también para hacer estudios epidemiológicos de población. Esto es para lo que vale. Inicialmente pensábamos que si daba positivo, automáticamente ya estaba claro, y ahora puede dar falsos positivos como consecuencia de que no desagrega los anticuerpos. Muy bien, pues muchas gracias y hasta la próxima.